Bueno, Basilio, contanos que plans temos para o día 5 de este mes, do mes que ven, claro, de agosto. Bueno, pois o día 5 de agosto temos aquí diferente en Chapela, un paseo da Playa Marea Longa, temos un festival de rock con varias das bandas máis punteiras desta comarca. Bueno, tampouco xa tanto. Home, temos o Safoni. O Safoni non che digo máis. Inda teño un tatuaje cunha frase delas no brazo. Que el Toi, que é quen debería de haber feito o himno do Celta, que soa sempre embalaído. Estou de acordo. Temos a Mostrencos, unha banda tamén moi boa. Os Lely Kellys, tamén unha banda de pan rock moi boa. E despois o Soul Jacket, unha banda que xa a nivel nacional e a nivel internacional está empezando a despuntar, unha banda moi coñecida de soul e que vai dar un espectáculo moi bo. A verdade é que este ano superouse o Berete, pero vamos. Xa que hai canteira este ano, non? No, este ano xa normalmente o Berete xa sempre trae bons grupos, pero que este ano superáronse, pero con creces. A verdade é que é digno de admirar que con pouco apoio institucional e con moito traballo que fan estes rapaces. O que fan estes rapaces é digno de admiración. Bueno, e xa que estamos para encher o fin de semana, o venres vamos a mirar a Canta Torrella en Terranai, aquí en Chapela tamén. Efectivamente, tamén en Chapela. Hai que ir a ver a Canta Torrella e xa facedes o fin de semana anteiro en Chapela, unha terra boiña. Xa quedamos aquí. Unha terra preciosa, tedes playa, tedes bares, tedes onde pasear. Bueno, a playa como que casi nos importa un carallo, non? Si hai bares, mellor. Habendo bares non hai problema. Bueno, entón nos vemos o día 5. O sábado día 5 no Berete. E o 4... Vendo a Canta Torrella en Terranai.